filloas na pedra. E vamos a poñerlle ovos, teño aquí o torresmo de touciño, do porco da casa, fariña de trigo da casa e sal. E non fai falta moito máis. E auga. Entonces vamos cascar os ovos. Agora, como xa temos isto revolto os ovos, vamos botar sal. Non se pode botar moito porque o touciño tamén ten algún sal. E senón van salir as filloas moi saladas. E vamos ir incorporando unha pouca fariña. Revolvendo, a ver como van. O que teñamos preparado necesita un pouquinho de repouso antes de botarlo na pedra. Agora a masa está preparada, máis ben estará un pouquinho basta, pero se vexo que está moi basta, añádelle un pouco de auga. Despois a ver como vai facendo ao estar na pedra. Vamos a empezar a botar as filloas na pedra. Hai que botar o touciño. Así, o touciño. Agora sí que está quentiña. O touciño na pedra é moi importante. Penso que a masa está no seu punto. A ver que é o que sabe. Sí que está, non vedes como empeza a facer grumiños? Empezar a facer grumiños, é que está. Estamos da fora para dentro. Así, ruxindo, como ten que ser. Cando empeza a levantar así toda alrededor, é que xa empeza a estar lista para darlle a volta. Vamos a dar a volta despaciño. Aí está. Vamos a axudar un pouco. Aí está. Bueno, ahora xa está dondiña e xa vamos a sacar. Penso que xa vale para quitar. Como vedes, aí está. Está moi tostada. Bueno, agora estamos xa no remate, estamos acabando. Xa levamos aquí 3 horas facendo filloas. Xa está terminando isto. A pedra xa ten menos calor. Agora que xa rematamos, temos que facer unha masa máis espesa e vamos a deixar así porque é para que enfríe a pedra, porque senón a pedra estropease, se apaga sola. Listo. E agora vamos a comer as filloas, a ver que tal están. As poucas que quedan.